formular a pregunta ao señor Vieites Alonso. Gracias, presidenta. Bon día, director xeral. Hoxe traemos aquí, pois, entre outras cuestións, unha enorme inquedanza que cada vez é maior e que está radicada inicialmente, sobre todo na comarca do Condado Paradanta, pero sinceramente que tamén esténdese, inclusive pola resolución que vostede asinou, a propia comarca de Vigo. E a praga que se coñece como nemato da madeira do piñeiro, vostede coñecerá efectivamente con maior precisión, pero que en primeiro lugar o que temos que dicir que é un gusano, en definitiva, que ten causado e sigue causando grandes estragos medioambientais con as consecuencias nefastas, pero tamén con unha incidencia económica e social moi importante, non? Vou aprobadelo e que actúa dun xeito fulminante prácticamente en 3 meses ou en menos de 3 meses pode chegar a secar os piñeiros. Calquera conífera, pero nomeadamente no caso concreto que nos atinxe sobre todo a variedade de pinos pinaster, que é a que máis extendida está, non? Este estado de inquedanza, insisto que cada vez é maior, non o podemos radicar única e exclusivamente en estas zonas que antes comentaban, nestas comarcas, senón que debe ser tamén unha cuestión de carácter galego. Vou aprobadelo e os antecedentes que ten no país veciño, en Portugal, que dende xa fai moito tempo intentan controlalo, pero sinceramente o único que realmente está verificado é que cada vez está máis extendido. E vou aprobadelo, ou polo menos polos datos que nos temos, é que posiblemente a infección desta praga proveña precisamente do país veciño. Xa saltou en outras comunidades autónomas, próximas tamén a Portugal, e en estes momentos, pois, efectivamente, xa temos aquí. Por lo tanto, si ben, insisto, está radicado en estes momentos, non podemos considerarlo un problema local, senón un problema de carácter galego. O que pasa é que a actuación que hasta estes momentos ten desenvolto o goberno galego, sinceramente, deixa moito que desexar. En primeiro lugar, pensamos que non cumpriu precisamente o plan de contingencia, nomeadamente en determinados aspectos que a posterior comentarei. Pero a inquedanza cada vez foi maior, insisto, primeiro pola falta de claridade nas charlas que vostedes propiciaron nos lugares infectados, que a noso entender foron dúas, unha no Concello de Salvaterra e outra no Concello das Neves, donde non clarificaron absolutamente nada, en primeiro lugar, e inclusive a intervención da representación do goberno, insisto, xenerou maior preocupación. Inclusive chamaba a atención, posto en evidencia na intervención das persoas afectadas, pois a tardanza que tivo o goberno galego entre a detección propiamente dita e a publicación ou coñecemento público desta praga. A información foi escasa ou nula, prácticamente, cando non houbo ocultación, porque non houbo claridade nas propias intervencións, daba a impresión de que era un tema tremendamente improvisado, inclusive a veces hasta con falta de coñecemento, ou polo menos na intervención así se deducía, non? E, sobre todo, o que máis preocupou as persoas afectadas, que hai que ter en conta que non estamos falando única e exclusivamente dos propietarios das leiras que están no monte, senón tamén todo o sector ligado á transformación, desde o aserradeiro hasta o sector, digamos, secundario, ou xa de elaboración da propia madeira, non? Pero insistimos, o que saltaron as alarmas en esas actuacións, en esas charlas en concreto, foi que non se deu un coñecemento exhaustivo das actuacións que ia ter o goberno galego, en primeiro lugar, para controlar e, en segundo lugar, para erradicar esta praga. Non houbo definición de ningún tipo, e, sobre todo, o plan de actuación pois brillou pola súa ausencia porque non se puso, cando menos, de manifesto ali. Eso foi o que transmitiron, insistimos, as persoas que ían en representación do goberno.
Polo tanto, a noso entender, pensamos que non están cumprindo, en primeiro lugar, o que antes comentaba, o plan de contingencia en varios apartados. Entre outros, en primeiro lugar, e sobre todo, en canto á intensidade da prospección nos puntos que determina o plan de contingencia. Ben nas masas forestais, nos aserradoiros ou en outras industrias da madeira, no contorno dos aserradoiros e outras industrias tamén da madeira, nos puntos de inspección fronteiriza e nos contornos tamén dos PIF, propiamente dito. En segundo lugar, tamén algo importante que, desde logo, debera de servir non o mellor para calmar, pero si cando menos para despexar as dúbidas que aínda en estes momentos ten as persoas afectadas, é a campaña de divulgación que están obligados tamén a desenvolver, sobre todo o que está contemplado no punto 6.3 do plan de contingencia. En definitiva, insistimos, pensamos que cos antecedentes que ten este gusano en outros países ben próximos, inclusive de outras latitudes, como poderíamos decir, desde onde ven importado, desde logo deberan de saltar absolutamente todas as alarmas para precisamente intensificar, en primeiro lugar, os controles ás prospeccións que están obligadas a desenvolver e, en segundo lugar, clarificarlle o plan de actuación que van a desenvolver de aquí hasta que, en todo caso, se radique a praga. Nese sentido, tamén houbo diversas preguntas postas de manifesto polas persoas que asistiron a estas charlas de como ían a proceder, en primeiro lugar, a identificar as leiras, cuantificar pois a masa arbórea que ali estivese en cada unha destas leiras, para que, independentemente despois da posibilidade de indemnizacións ou non, e en todo caso en que cuantía, pero cando menos identificar que é o que realmente lle estás afectando para, en todo caso, despois isto dar lugar a posibles reclamacións, que así manifestaron os veciños e veciñas dali, pero tamén inclusive os propios madeireiros, como saber realmente cal é a súa incidencia. En estes momentos, o único, polas noticias que nos temos e polos datos que coñecemos, que vostedes tenen cortado en concreto 16 piñeiros, o afectado máis 15 ao redor, que os teñen queimado, pero punto, nada máis. Non lle clarificaron ás persoas propietarias destas parcelas pois como ían a proceder, como ían a identificar cada unha desas parcelas, como ían a cuantificar pois a cantidade de piñeiros ou, en todo caso, de masa arbórea que está ali, e, polo tanto, sinceramente, non teñen contribuído a, cando menos, sosegar os ánimos que cada vez están máis caldeados. En ese aspecto, pois, nós o que lles presentamos é toda unha serie de preguntas. Pensamos que eran as máis adecuadas, precisamente, para intentar transmitirlle, mediante, efectivamente, a intervención da representación do Goberno, pois algo de claridade, algo de seguridade, inclusive na actuación que van a desenvolver, se é que teñen algún plan, en todo caso cal, porque fora do básico, do esencial, que son as zoas de precaución e máis a zoa de afección, do resto, sinceramente, pois non teñen transmitido nada máis. E teñase en conta de que, en primeiro lugar, a información para isto, tamén para outras cuestións, para este concreto caso deste tipo de praga, é esencial, é fundamental, entre outras cuestións, para saber co que se está xogando, porque non é única exclusivamente que lles vai a afectar as persoas propietarias en donde residen os piñeiros ou, en todo caso, as coníferas afectadas, senón tamén a traslación que pode ter si se quita pois a madeira pois nunhas condicións que non son as máis adecuadas e que están contempladas no plan de contingencia. E, por outro lado, tamén hai unha preocupación que, ademais, constátase prácticamente todos os días, como é o traslado, o trasvase de madeira procedente de Portugal, sinceramente, sin ningún tipo de control.
Aínda hoxe a mañá, en concreto, unha persoa comentaba como un par de camións con madeira, piñeiros en concreto, procedentes de Portugal, ás 5 da mañá estaban transitando precisamente polas estradas sin ningún tipo de control. Pensamos que, sinceramente, as alarmas non só deberan de estar encendidas, senón é activar un mecanismo de precaución para determinadas cuestións e para outro, para o control da praga e, insistimos, radicación. É certo que isto non é un traballo nada fácil, eso teremos que recoñecelo todos, pero, sinceramente, vostedes, cando menos, non teñen transmitido esa mínimo de seguridade ou de tranquilidade que as persoas deberán de ter en canto, insisto, a exposición do plan de actuación e, polo tanto, agardemos que con estas preguntas, que non lles vou a ler, porque supóñome que vostede terá no seu poder, pois, insisto, permita, cando menos, clarificar ou de tranquilizar, se é unha cuestión máis propia de cada persoa, pero, sinceramente, agardemos que aporte claridade ao tema. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor deputado. Ten a palabra para dar resposta ao señor director xeral. Gracias, presidenta, señoría.